Desbordan ríos e os encoros galegos que están por riba do 90% de ocupación, chegando ao 95% na conca Galicia-Costa. Así que moitas presas levan semanas coas comportas abertas, desaugando dunha forma controlada para intentar minimizar posibles asolagamentos. 50.000 litros por segundo aliviaba hoxe a fervenza do Ézaro, aínda que chegou a desaugar máis do dobre. Río arriba, esta é a imaxe do encoro de Santa Uxía. Ten embalsados ahora mismo cerca dos 18 hectómetros cúbicos, estamos prácticamente no 100% e ademais temos as comportas abertas, estamos nunha situación de laminación de avenidas derivada das fortes borrascas. No que levamos de ano recolléronse nesta bacía dos Sallas máis de 450 hectómetros cúbicos, ou o que é o mesmo, a auga necesaria para abastecer a Coruña durante 12 anos. Dende este centro de control vixían a situación de 5 presas. Vemos tamén como están operando as diferentes comportas e desaguas de fondo. Os embalses recollen esa agua e nós soltámola máis lentamente polas presas, abrimos comportas e iso fai que non se corten carreteras, que non se inunden colexios, que non se inunden fogares. E iso é a nosa prioridade, é dicir, minimizar o risco de inundacións, xa que os nosos embalses funcionan como amortiguador. Encoros que se atopan por riba do 95% de media na conca Galicia-Costa e preto do 92% na demarcación Miñosil.